e, sobre todo, que non están publicadas. Vou comezar por un poema que está en Dorma. Que ten unha cita. Escribo isto sin sostén, de Jessica Helen López. E titúlase Solta. Que cada día tire dos elásticos e enganche os prendedores non o fai aceptar xesto aprendido e opresión real. A tea, grosa abondo para ocultar o debuxo das mamilas que soman extraviadas, delatando a deformidade dos seus para o cano. A tea, forte abondo para suxeitar o movimento intrínseco da carne, atar, inmobilizar, borrar mesmo a forma que ninguén debe tocar, tampouco ti. E avanzar nesta particular barra de equilibrio. Dun lado, o suxeitador invisible, de formas neutras, tras as que ocultar, negar o corpo. Ensinan e insisten. Do outro, o sostén de renda, suxestivo, adorno oculto para ser visto. Sinalan cara as carqueixas e as luces. Poñen rumbo á terra impregnada de fósforo que guardou o corpo. Melífero bater de as, vulnerável prodixio. Vaina o infinito unha e outra vez, sinalan o lugar exacto das palabras necesarias. As descualificacións que oíran cando nenas. Tamén de untar galletas con manteiga e azucre. Falaron dos avós, de que se odiaran até a ira e o maltrato, e 5 fillos abrigados na miseria, alimentados na cólera, como a casa no bordo do abismo, construído con man propia. Seguiron de pé, describindo aquela furia, justificando instintivamente ausencias. A debullar onde naceu a rabia e a escuridade, todas as escenas que non se atreven a verbalizar. E esa palabra que ninguén pronuncia, legado para infectar a estirpe. E convocar a reflexión cando máis descoidadas estamos, confiadas no prazer da lectura. A néboa alta cruza sobre a crista da serra, mais sei que é verán porque non sinto frío, só a punzada das imaxes a desbordarme por dentro. Non podo deixar de subliñar. Quero reter estas ideas, case facerles un marco para colocalas polos corredores e que a felicidade desta conexión mental impregne a casa. A luz vaise aos poucos. Eu resisto-me a pechar o libro. Sigo pegada ás páxinas e ao lápis e a esta calma feita de letras, de imprenta e de grafito que me vai envolvendo mentres deixo de ver os cumes e as abas da serra deveñen unha mancha escura en que non se distingue nin árbores nin claros. O estanque seco en que tal vez navegarán os cabaliños de madeira del Río Vivo, capturado nunha rede, define a fronteira entre o parque e a cidade. Vago fundíndome os grous que pasan cara ao norte. Nada é máis absurdo que a propia vida. Podo conducir con lentes de sol e luces acendidas. Acelerar para perseguir un avión. Ou ficar presa da luz que se filtra por entre as follas amarelas e rubias dos liquidámares. Até aí eu papamentos a mis manos. Vou vos ler o segundo poema, que eu creo que xa vos conta el soiño de que vai este libro. Que non comerás peixe con fideos. E eu lembro verte pelando castañetas,
torando a súa carne dura e seca para ser mesturada con pasta e azafrán. Eu vou fregando os pratos. Ti insistes en que podes axudar, volves preguntar que anos teño. Eu respondo outra vez a mesma cifra. E volves a comida. O peixe como fulcro sobre o que vai xirando a vida. O avó no mar, a avoa na ribeira e ti cargando cos palangres. Sempre o peixe, as extintas bardadas e a empanada de rubio que levabas ao forno. O peixe e caldeirada e con fideos, que agora eu cociño para ti. E volves preguntarme que anos teño. E lembras vagamente aquela casa, aínda que agora xa non me recoñezas nesa foto. Gracias. Foi o pequeno dun billón de irmáns. O atlas da miña casa ten unha capa preciosa e esvaradía. Chega tarde, capelexa, mirámolo como se fose a presentación do mundo enfermo. Considérase a Plutón un planeta anano. Todos debuxamos unha trayectoria excéntrica. El agóchase tras dela para volver a casa cada 300 anos. Unha primavera cada 300 anos. Paso as páxinas do globo, raspo a xema dos dedos nas súas marcas, nas liñas das estradas. Prometo lugares onde non irei. Fago chaver sal polos outeiros. O movimento do planeta ten unha lógica perenne. Ninguén, na mesa dos domingos, coñece a súa linguaxe. Soprar candeas é unha ruína matemática. Plutón avanza transitorio e fuxidío. A súa pel apesta a plástico e conciencia. Con Fran, con Nuria, con Marta, que escribiu o prólogo do meu primeiro poemario publicado hai xa 5 anos, parece un século. Sí. E moitas grazas por virdes. A verdade é que batemos récord hoxe de asistencia. Este é un poema sobre o meu proceso creativo. Sempre me atacan os poemas cando vou no coche. Entran pola fiestra e voan aloucados, baten cegos contra os cristais, pelexan co son da radio e fan que me distraia nos semáforos. Eu tento atrapalos na velocidade sen baixar de marcha cunha man no volante e a outra sobre a panca de cambios. Teño que comprar un automático. Na ducha non hai onde guardarlos. Esvaranme pola boca, pela baixo e confúndense con auga e con xabón. Logo, pérdense polo burato e imagino que van ao mar, que acaban no mar. O mar, o que tanto lle canto. Pero eu, que son moi estudiado, sei que van a un colector, que o recolle un colector para leválos a Silleiro. Os concellos do Miñón fan colleita de poemas. Arquívanos na depuradora. Os meus versos na depuradora, como a un campo de concentración anaerobia. Pois, bueno, eu teño 3 poemarios aquí, neste libro, pero, bueno, logo hai poemarios de xente boa, como Lupe Gómez ou como Xurxo Alonso, non sei xa que paga a pena. Comer cristais rotos de xeringas usadas. Desvelar a verdadeira sexualidade dun ultrasur nos marcadores do Bernabéu. José Antonio, men, Steve Mold. Confundirse de bandeira en la castellana, mover un marco en cambados a plena luz da mañá. Pensar, parecer sospeitosa de pensar en soñar con rozar por error un marco en cangas do morrazo. E volver a cheirar a lencería que me acusa de ladrón e escalar alcobas en riad para leche poesía. E lercha, porque me sae da culpa. Amar e atopar quente o asento do retrete e que non che importe, o resto son cariños.
venenos, mentres mollo o dedo en vodka. Sí, xa sei que ti te bañabas en gin tonics e que alguna vez puxeches whisky no predictor deses fillos por chegar e que gañaches 7 anos consecutivos o París-Dakar, que te mergullaches na Lagoa Rosa con aquela compañeira daquela clase, daquela amiga que coñeciches a espida mentres te apañaba a regra con toda a boca aquel discípulo de Truffaut, e que viviches cousas que sentarían un axioma de diversión, que lle inspiraches a riestra un argumento dunha novela noir, e que fuches o malo de todas as bodas mentres os cartos do tío Aurelio deron para manter o diario de Sadío do Porvir. E entón sí que abandonaches a Praza Roxa para dar por morto a San Basilio e te puxeches a estudiar e volviches a Vigo para militar e militaches no parido socialista, así o chamas, mentres o envolves nas chamas dunha bandeira de España que acabas de comprar, que se de mozo non es de esquerdas. E mira, se agora terás que te vistes de odio, mentres aplaudes no hórreo que diga o dos lentes, calquera cousa que diga o dos lentes, que total, xa van tempo que non escoitas o dos lentes, papá, porque cedellas na tablet da United Fruit Company para comprar unha gravata por caqui, para dar a golpe de Estado, naquel parque, daqueles bancos de Satanás, que igual agora non ves tan roxo a Satanás, porque se de vello non vas de verde, bla, bla, bla. Un cacho, unha selección do meu último poemario que se chama Palabras Mortas, que é un pouco, sobre as linguas en comada, foi un pouco o inicio, a chispa que despois me levou a escribir Palabras Mortas. Deitarse como un gato, amosar a quilla, pendurarse das amuras dun tifón, tatuar a máscara, sorrir cos ollos, pintarlle beizos a un bocal, podar nas narices que sobresaen, podar por ser podar, cantar detrás dun tractor con curvas, cantar, sorrir, cantar, andar de visionero en Camagüey, pedirlle explicacións a un argentino, ser negro e saltar un semáforo nos Estados Unidos da Terra, levar a hostia máis gorda do catálogo, morrer en lingua estranxeira, ter cóbados de avestruz, unha colisión de grábanos e onllo do medio, un carcinoma agresivo na prensa do día, ter o odio no estómago de dentro e media botella de cravos por esluir, mirar o ollo de Sauron nas 4 torres de aquí, entrar en guerra pola porta do fondo, a temperatura pluscuamperfecta, francotirar memoria polas cunetas, encher gavias de reconciliación, de limpeza, de amoníaco de cal branca, cegadora, promiscua, líquida, sementada de bolboretas. Usar o nós para vestir a pel da humanidade toda. La Maradona foi a líder dunha banda de delincuencia juvenil de comezos dos 80, non sei se alguén coñece a la Maradona, sempre estaba a preguntar cando estou cerca da casa, alguén coñece ou coñeceu a la Maradona? Que sinceramente. La Maradona foi a líder dunha banda de delincuencia juvenil de comezos dos 80, no casco vello alto de Vigo, no barrio da Ferrería. O que recollen os xornais e que lle chamaban así polo seu parecido con el Pelusa, pero que a min me contaron, pois, persoas que a coñeceron, que cadraron con ela, pois, non sei, nos futbolíns, na Picacho, en pelexas, pois, por camelias, ou que din o boa amiga que era das súas amizades, din que o facían porque andaba sempre pois, con a camisola da selección argentina e porque xogaba moi bon o fútbol no campo de Coia. A ela detiverona no 1982, no mesmo ano en que Diego Armando marcou o seu primeiro gol en Liga, e probou por vez primeira a droga en Europa. Aparece así nos titulares, se buscades na hemeroteca e dese topalos de tal. A ela, a Eduarda, acusaron de atraco a man armada, que basicamente pois, era o peor que podía acontecerche, e din que finou desida no cárcere, pois, que naquel intre estaba situado pois, á altura da Avenida de Madrid.
Ai, non, comín unha cousa que era importante. El, en cambio, Diego Armando, que tamén delinquiu toda a súa vida, faleceu precisamente un 25 de 2020, arrodeado de éxito e recoñecemento. E Xela Arias, agora sí, dixo no 84, se non tivera o recurso de esparexer os fantasmas entre os signos das letras, e ben seguro, sería delincuente. Lonxe de tranquilizarme, o silencio dos parques na noite aterrame. Coas luces alaranxadas e os bancos de pedra valeiros en medio decorado. Unha trampa preparada na que o camiño sempre soa, como en todos os anuncios, repito a escena de todas as películas de series e alguén, que non se distingue con claridade, camiña detrás de min con decisión. Podería simplemente pasear con presa antes do toque de queda. Este verso xa vai quedar así, eu escribí isto durante a pandemia, entón isto xa non vou cambiar máis. De todo, eu penso na voz de Masha, no Adiós María de Xoana Torres, forzado a deixar os estudos por ser muller, un pai botado ao paro despois do peche do tranvía de Vigo dicindo: xa me diredes onde vou parar se vos escribo unha historia anémica. Non vayamos a molar a xente con problemas alleos, vellas a usma, vellos en silencio, nenas con chichóns, niñas de bufona, que ese fumante xermán con cara de cemento armado, señardade, paixo lonxe un día, outro día, sempre igual, noites en branco, caciques, casicadas, usines, lamanchas, iscariotes, tantos como andan libros polo mundo, e nós que non falamos de que esta novela, este recitado, este evento, este poema, estas poetas, non lle importarán a xente, jolín. O que lle pasa a esta é que andará algo tola, que disto máis rayado, nin que non nos souberamos xa. E despois de todo, eu penso nas verbas de Queisán, que abriron a festa da palabra silenciada no 83, porque nós ainda jardamos con rabia nun mundo que nos desprestixia. E penso en Vigo, a luminaria, a cidade ácrata, agora no silencio da maioría absoluta, gastando centos de miles de euros en artistas de renome luces LED, mentre as pequenas morremos de fame. Así, son poeta, entón as poetas o último que nos queda é, pois non sei, así. E como hoxe iniciamos a festa do texto inédito, que é unha cosa que a mí me gusta moito, porque eu teño moito texto. Este, por exemplo, é un texto inédito. A mí xa me fai risa dicilo, porque como apenas teño obra, pero teño unha obra, ui. Entón, como non estou non cotizo no mercado de valor da poesía regrada, porque eu non teño máis obra escrita. Entón, isto é unha cousa moi divertida para as persoas que traballamos así, en escena ou con cousiñas orais, pois, bueno, que ás veces non estamos na escrita. Entón, como iniciamos hoxe a festa do inédito, e eu dixo, vamos, teño obra publicada, non, pero obra inédita, así que vamos, veña. E ademais, penso que sí que eu recitei. O mes pasado fixemos un cabaré poético e eu recitei este texto, así como fixemos con show polo medio. Se un día queredes show, pois chamanos, non sei tamén facemos un cabaré. Temos de todo. Entón, este poema di: así de costas como estás, semellas un accidente xeográfico, unha casualidade ígnea que eu non son quen de entender. Estás papísima, así, de costas, a piques de xirarte e de interpretar eu a túa fame no movimento que faz co teu ombreiro dereito e nese brillo que se amasa no rabiño esquerdo do teu ollo a medio camiño entre o brillo feliz e a sorpresa. Estás papísima así, de costas, xirándote cara a min a vez, a piques de dar un paso, dous, e de iniciar unha conversa sobre algo que non nos vai interesar a ninguna das dúas. Que habería a posibilidade de quedar en silencio ou de que avances un paso, dous, colócaste frente a min e eu acariño xa cara. A túa barba raspa, pero non é moito nin é molesto. Avanzas un paso, dous, cabe a posibilidade, colócaste frente a min, apártasme o cabelo do pescozo e preguntas polo esteiro onde se inicia o meu tórax e polo nivel inestável das miñas augas freáticas. Non o preguntas con esas palabras, claro. Ti dis, podo. E eu digo, queres? Tampouco é que te... Faltaba furgoneta. Pero furgoneta vou acabar con esa, xa non me lo din así. Bueno, e claro, agora pregunto, furgoneta? E non hai máis, bueno, hai menos máis. Entón, e quen non votou, pois o de sempre, hai que apañar que votou o resto, se non falamos, hai que aguantarse.
Entón, foi cando estaba a acabar con eso, porque me gusta a mí moito, entón dixo, ala, este para pechar, se acabou, xa está. Entón, hai outra pel, este texto ten un sentido completo, non é explicar o texto, é dicir que ten un sentido completo porque ven dun cadro, eu tive a sorte de participar nun ciclo que se facía no Museo Reina Sofía, de feito foi unha única poeta en participar en galego, e despois diso acabouse. Outra pel, debaixo desta, unha que xa non se define, cuestiona e rexeita a verticalidade do medo. E se queredes escutar a versión completa, pois ides a YouTube e aí está o poema completo sin que eu me como os versos. Pero ese é un agasallo que sempre está así divertido, que é non saber, pois claro, cando sacas o poema do... Bueno, cando collemos así do libro e o traemos para nós, pois é o divertido, que cada día facémoslo dunha forma diferente. E este está dentro do meu libriño de Simón, está aí dentro este poemía. E di, ten que ser a fin da primavera. As dúas levamos camisola de manga curta e eu penso que non temos frío. Unha cousa que eu non dixen, porque non fixen un poema de presentarme, que eu son de Sant André de Comesaña, que está por aquí, bueno, que está moi cerca, somos parroquias lindantes, de feito. Entón, teño un poema que sempre me presento, pero xe non o fixen, pois porque non me apetecía, porque non me apetecía resultar o outro. Entón, estes poemas falan sobre Sant André de Comesaña, sobre San Lourenço, bueno, penso que non falan de nada máis, falan de Sant André de Comesaña e de San Lourenço. As flores vibran nunha orografía mínima e discorde, ajoiro de transo. As dúas estamos sentadas á porta da casa, fronte ás escaleras que soben ao faiado e jardando a sombra do camello vello. Ten que ser o inicio da primavera, ou quizáis xa era o fin, agora de memoria, fallanme as datas. O que si sei é que as dúas, xuntas na miña memoria, coa camisola de manga curta, xa nunca máis imos pasar frío. No ano 93 participei do nacemento do rock bravú nun grupo que se chamaba Papaqueixos. Bueno, esa explosión do rock bravú, da Unión Bravú, que se grabou aquí en Vigo, por certo, por iso gravouse aquí en Vigo, pois abriu-nos os ollos a moitas cousas, non? Bueno, unha das cousas que nos chamaba tamén a atención nos Papaqueixos era a poesía, musicamos algúns textos de Nacho Taibo, bueno, digamos que ese foi o meu primeiro achegamento musical cara a poesía, non? No que era naquela altura, creo que era o segundo convivio da cultura galega en Santa Isabel. Propuxeronme dende a mesa facer un disco con poemas de Manuel María. Era o ano 2015, no 2016, tiña lugar a celebración, a conmemoración do Día das Letras Galegas, coa figura central de Manuel María. Entonces, xunto con unha serie de compañeiros e compañeiras, fixemos un álbum que se chama A Voz do Vento, con 11 poemas de Manuel María. Este foi no 2016. Pecharei a actuación con un destes poemas. Simón, que está agora na prensa estes días. Curiosamente, eu vine dende Sada, chovía cántaros, donde estaba aberto o ceo, en riba da illa de San Simón. Tedes que disculpar o son, non sei como vai arrancar, igual pega moi forte ou pega moi baixo, vale? Entón,
pode que vos incomode e vos desagrade, pode que... Gracias a todos por vir. Nuria Vil, Fran Dávila, Marta da Costa, Centro Veciñal y Cultural de Valladares.